Antes dunha pequena pausa que faremos despois, comentaba agora a Isidora que agora imos vos axudar, ou digo axudar, asustar de vez. Como din en Rianxo, Aguiño. En Aguiño. En Aguiño. Bueno, pois ala imos. Vamos a facer unhas... Bueno, aquí tendes o equipo da Asesoría de Bibliotecas Escolares, Paz Fernández Pereiro, Xosé Luis Barreiro, Ricardo Feijó, Cristina Novoa. A parte da Caixa dos de Machiños, que tamén temos, claro. Se non sabedes o que son a Caixa dos de Machiños, contámoslo noutro momento. Este é o equipo. Efectivamente, está tamén a colaboración inestimable, e o digo en serio, e absolutamente imprescindible da Rede de Formación do Profesorado, Leonor, e os compañeros dos centros de profesores, como xa dixen na inauguración desta mañá. Pero, cando se fala da asesoría, pois estes son os compañeros. Vamos a facer unha sesión intensa, no que vos vamos a lembrar algunhas cousas, a darvos algunha información tamén, que pensamos que pode ser do vos interese na medida en que vos metestes aquí. Por certo, dime como... aquí. Sí, porque sempre dicimos que é un pouco para que saibades, esta sesión é un pouco para que saibades onde vos metestes. Algúns de vos, dos que estades no equipo de biblioteca de outros anos, estades agora como responsables, pois xa sabedes un pouco de que vai todo isto, pero disculpade que lembremos e incidamos nalgúnas cousas que se o facemos é porque ou sempre hai moitas dúbidas, ou dai algúns problemas, etc. Si me gustaría, non vamos a discutir por eso, obviamente, con Isidora que nos queremos moito e ben, pero eu non lle chamo burocracia, é certo que hai moita burocracia na administración de cara aos centros, moitísima. Nos intentamos que sea o menos burócrata posible o que se vos pide desde o programa de bibliotecas escolares, pero sí que se hai un dos factores de avance, por exemplo, no tema das memorias, un dos factores dos moitos que valoramos dos avances que houve nas bibliotecas escolares é a cultura de avaliación nas que os centros que están no plan de mellor están inmersos gracias justamente porque se lle pide unha memoria, non tanto como un documento burocrático, canto como un documento de precisamente de avaliación e de valoración e de reflexión sobre o feito que nos permita dar outro paso seguinte, ou máis pasos o ano seguinte. E vos vamos a dar vamos a falar algunhas cuestións sobre as memorias que teredes que enfrontar este ano e algunha outra cousa máis. Basicamente, sabedes que, desde o ano 2013, en que se crea a Asesoría de Bibliotecas Escolares, pois digamos que había algunha iniciativa puntual anteriormente e había actividades de formación do profesorado a partir do 1996 aproximadamente, e sei que foi ese ano porque máis ou menos por esa época eu empecé a colaborar tamén coa formación do profesorado en temas de bibliotecas escolares. Pero en ese ano no que se crea a Asesoría de Bibliotecas Escolares, primeiro cunha persoa, logo a dúas e agora neste momento cos 4 que estamos aquí. Todo o que se fai desde aí son propostas á administración, aos responsables das políticas educativas deste país, a prol das bibliotecas escolares e o fomento da lectura. Na medida en que nos fan caso, pois vamos avanzando. Na medida en que hai orzamentos, pois vamos avanzando. Na medida que vos involucrades neste proxecto, nos vamos avanzando. Evidentemente, no 2006 comeza tamén un complemento ao programa de bibliotecas escolares que é Hora de Ler, con todas as propostas relacionadas coa lectura que vos van chegando aos centros e, xa digo, coa colaboración da Rede de Formación do Profesorado. A partir do 2010, todas as actuacións que se fan na Consellería nestes ámbitos se engloban nun que se chama o Plan LIA de Bibliotecas Escolares. Aínda que Mónica pola mañán insistiu, estivemos a punto de non poñer esta diapositiva, pero moi rapidamente vamos a insistir e iremos intervindo os compañeros cando crean conveniente. E eu lles deixo. Porque, claro, me lanzo e xa sabedes. Ben, o mundo de oportunidades que en algún momento lle chamaba, foi o lema que chegou no cartel aos centros. Queremos insistir, xa digo, no modelo de biblioteca. De que tipo de biblioteca estamos falando nestes momentos? E sempre en constante evolución. Pero ha de ser unha biblioteca que facilite, a biblioteca Plan B, ha de ser a que teña o selo Plan B, aquela que realmente sexa merecedora de ser considerada unha biblioteca útil en estes momentos educativos para o noso alumnado. Sería unha biblioteca que aporta materiais para a aprendizaxe e o acceso á cultura e ao coñecemento en todos os soportes, que dá apoio ao profesorado e ao alumnado nos procesos de ensinanza e aprendizaxe e a todos os proxectos e programas do centro, ou polo menos o intenta, que facilita propostas e actividades para o fomento da lectura e a educación da competencia lectora,
que ten algo que intervir aí, que fai actividades de seña e pon en marcha actividades e materiais para a educación no tratamento da información, que fai o préstamo individual e colectivo ás aulas, obviamente, dos recursos, pero que tamén é capaz de proporcionar orientacións ao profesorado, ao alumnado e ás familias nestes ámbitos da lectura, da información, que realiza actividades de difusión cultural entre a comunidade educativa, cuidado, pero que non se convirte no equipo de actividades extraescolares, que iso é outra cousa, que é un espazo de innovación e de voluntariado no que se traballa polas alfabetizacións múltiples, así por decirlo moi deprisa. O plan de mellora de bibliotecas escolares supón para vós, para os centros, non para vós, cuidado, outra cosa que tamén nos escoitaredes moitísimas veces, non é responsabilidade vosa o plan de mellora de bibliotecas escolares no centro. Vos sodes os coordinadores do equipo de biblioteca, nos que o equipo directivo delega a súa responsabilidade, pero nunca en última instancia. A última instancia sempre a ten o equipo directivo e o centro no seu conxunto. A biblioteca ha de ser o que o centro queira que sexa. E por moito que, e tampouco sería bo, e iso nos podía dar para toda hora e non me vou a meter moito máis, tampouco sería vos que vos asumísedes esa responsabilidade única e exclusivamente, porque entonces primeiro, vos alonxaríades dos obxectivos, que é conseguir que a biblioteca responda ás necesidades do centro e do alumnado e da comunidade educativa, e outra, cargaríades con toda a responsabilidade, cousa que non debedes. Xa vos recomendamos que nunca o fagades. Dicir, unha cousa que seades responsables, coordinadores, outra cousa que carguedes con toda a responsabilidade de todo canto aquí estamos falando. Pero sí é certo que debedes saber e facer conscientes o resto do centro que na medida que vos peleades por entrar no plan B, por continuar no plan B, facer esas memorias, esas liñas prioritarias e facer o traballo de todos os días, na medida que facedes é porque o centro está respaldado e porque está convencido de que iso é necesario. Porque cando enviades o impreso de continuidade, neste caso, de continuidade que teredes que facer este ano, vos comprometedes a ter un uso exclusivo a facer un uso exclusivo do espazo da biblioteca, exclusivo entre comillas, porque sempre hai algúns centros que teñen que adaptarse ao seu contexto, non? E a veces hai algúns outros usos, como antes nos explicaba Juana, que ao mesmo tempo que a biblioteca, era tamén o espacio múltiple para o salón de actos, non? Ben, que a biblioteca ten que ter un programa, ten que ter unha planificación, un plan anual, que responde a un acordo de claustro, por tanto, o claustro está enterado e é corresponsable, que está informado o Consello Escolar, antes tiña que ser a aprobación, agora simplemente o Consello Escolar escoita a información e valora e punto. Que, obviamente, forma de o coordinador, o responsable ou a persoa que en cada centro, pero que hai un equipo de biblioteca que conxuntamente que leva a cabo todas as actuacións. Que esa biblioteca, con todas as actuacións, están integrada no proxecto lector de centro, que é responsabilidade de todo o centro, que hai un orzamento anual ordinario, independentemente dos extraordinarios que vos cheguen por estar no plan de mellora, que o responsable debe estar na comisión pedagóxica do centro, é un compromiso, digo, que se adquire cando se firma unha solicitude de entrada no plan B e se firma unha solicitude de continuidade no plan B. Por tanto, tedes que ser conscientes de todo isto. E hai unha participación na formación específica que tamén un se compromete relativamente, por exemplo, de estardes aquí. E por iso nos insistimos tanto en que, por favor, unha persoa ten que vir do centro. Bueno, xa sabedes as casuísticas que houve, non? O plan de mellora de bibliotecas escolares, como sabedes, reciben un orzamento, unha axuda significativa para fondos, mobiliario e outros equipamentos, para gastos de funcionamento, que son bastante, xa quixéramos nós que fose máis, pero bueno, que son significativas para os tempos que corren os 2 primeiros anos e despois xa polo momento, o esquema que se sigue, que polo momento despois se pasa a dar apoio para a actualización da colección e o centro ten que seguir reforzando con ese entre un 5 e un 10% do orzamento do centro. Antes había risas, nos justamente esa diapositiva non a puxemos, pero que saibades que hai un porcentaxe moi amplio das bibliotecas plan B que están entre o 5 e o 10% do orzamento. É dicir, que, bueno, que efectivamente, en algúns casos, pedirle o 10% ao centro, pois a mellor é excesivo ou non. Efectivamente, os centros plan B teñen preferencia na distribución de recursos, cando os hai, e na participación de actividades, cando se programan,
para estas cuestións, hai un asesoramento continuado e se non o facedes uso del é porque non queredes, é dicir, para iso estamos e ata onde cheguemos, chegamos, que vos integrades nunha rede profesional colaborativa que é o Foro Plan B e na medida que participades, vos beneficiades del. O segundo ano de estancia no Plan B xa dicimos que as contías son menores, pero son para as mesmas partidas e que a partir do terceiro ano só para fondos. Que os equipos directivos deben, xa digo, nesa responsabilidade que teñen última, de arbitrar as medidas necesarias para que a biblioteca este en funcionamento, en pleno funcionamento, e siga activa, co seu orzamento anual e con as outras medidas que xa sabemos. Que actualmente sodes 575 centros. Ese tipo de centros, esa tipoloxía de centros. É moi interesante coñecer o número total de centros, por exemplo, de institutos. Agora vos vamos a dar as porcentaxes. CEIPs, e os CPIs que falábamos esta mañán, comentaba a Paz, que chegan a ser o 64% dos centros dos CPIs están dentro do plan de mellora, igual que o 70% dos institutos. Que todos están no mesmo nivel? Obviamente non. Obviamente non. Cada centro é un mundo. Non sempre dicimos que no caso dos proxectos ou das memorias, cando valoramos que os compañeiros, se recibiu esta cualificación ou non, dicimos, por favor, que cada centro mire o seu contexto. Non se pode comparar un centro co outro, igual que non se pode copiar un proxecto para intentar entrar no plan B de outro centro, porque cada centro é un mundo. Bueno, ese é un pouco os números que hai neste momento. Algúns logros. Quixemos dun informe interno que temos, que, bueno, próximamente habrá un informe que se dará a coñecer sobre os resultados un pouco destes últimos anos, pero sempre todos os anos a partir desas memorias que recibimos e que se leen e se valoran, sacamos algúns datos. E, por exemplo, interesa saber que os 86% das bibliotecas integradas no plan B, estos son datos sacados das memorias do curso pasado, dos centros, os 550 centros que estaban no plan B o curso pasado. Deses 550 centros, un 86% aseguraban, porque estos son datos que o propio centro nos dá a coñecer, que sí teñen integradas as TIC nas actividades da biblioteca escolar. Parece moito, verdad? Que fai unha biblioteca no plan B que non teña integradas as TIC na biblioteca escolar? Esa é a nosa pregunta. Nos parece moito o azul, pero o problema é o outro. Entonces, bueno, unha chamada de atención. Estos tamén son datos que poden ser interesantes. É dicir, os ordenadores a media de ordenadores de equipos nos centros plan B é de 6. En primaria, de 5 equipos, ordenadores, basicamente, e en secundaria, basicamente, concretamente, perdón, e en secundaria entre 7 e 8, anda a cousa. Pero a nosa pregunta está en vermello. Os equipos están actualizados? Pois depende, vos mesmos sabedes o que hai nos vosos centros. Os equipos da biblioteca, se facemos caso de, por exemplo, o que comentaba Mónica esta mañá, deberían ser os millores equipos, como decimos moitas veces, os millores equipos do centro. Porque son eses equipos que vamos a poñer a disposición do alumnado, entre outras cousas, para compensar as desigualdades sociais. Hora de ler, que comentábamos e comentaba, agora acababa de comentar Isidora, a importancia desta práctica, de incorporar hora de ler, o tempo libre para a lectura dentro do horario lectivo. Bueno, pois, sabedes que fan hora de ler aproximadamente o 90%, preto do 90% dos centros de primaria. En secundaria nos quitamos o sombreiro cando temos posto e se non baixamos a cabeza cada vez que un centro de secundaria organiza hora de ler e se continúa, porque sabemos das dificultades que iso ten nos centros de secundaria, pero en todo caso todavía hai un campo por avanzar porque xa o sabedes, os expertos internacionais alertan, avisan de que unha das prácticas que mellor poden axudar o alumnado a conseguir unha lectura comprensiva, unha lectura competente, a vincularse á lectura, é ter tempo dentro do horario lectivo para ler de maneira libre sin que ninguén lle pida nada a cambio. Hai outras fórmulas, hai moitas fórmulas dentro da hora de ler, por suposto, pero aquelas que son de lectura libre dan moitos resultados. O que si dicimos nós, o que están facendo afortunadamente moitos centros que fan avaliación de esa hora de ler e, por tanto, teñen argumentos para presentar aos compañeiros, presentar no claustro, cando hai algunhas diferencias ou tal. Outro logro significativo, mochilas viaxeiras.
Efectivamente, un 61% dos centros Plan B teñen mochilas viaxeiras. Nos sorprende que un 8% non o saiba. Porque non sabe, non contesta, sempre nos sorprende, non? Pero, bueno, aparte deso, o 31%, claro, porque ya estamos preguntando aos responsables da biblioteca, o 31% dice que non. E Paz tiñamos un recado, por exemplo, non? En relación coas mochilas viaxeiras. É dicir, que supón ter unha mochila viaxeira nun centro educativo? Para min é achegar o mellor material ás familias. Entonces, se falamos de igualdades, de desigualdades, é dicir, todas as familias teñen que ter materiais de calidade e teñen que velos. Entonces, eu creo que temos que destinar nas mochilas eses materiais, porque van chegar a todas as casas, e non podemos privar a ningún neno e a ningún adolescente deses materiais. Por iso digo, da mesma maneira que decía antes Cristina dos ordenadores, dicir, ti non podes chegar a un centro e ver uns ordenadores que non invitan a que un alumno vaya a buscar absolutamente nada aí, porque estás coutando a súa posibilidade de acceder á información. Entón, eu creo que aí debemos insistir en que ese mellor material estea, e que chegue ás súas familias. Non nos podemos parar moito, habería moito que dicir, pero, bueno, despois, como tamén temos momentos para comentar, pois, se queredes alguna cousa... E ben seleccionado, obviamente. Exactamente, na selección. Sí que sabemos, sí que eso observamos, por eso comentábamos. O éxito da mochila viaxeira está fundamentalmente na selección dos recursos que vayan incluídos na mochila. Ben, outro logro significativo, temos que dicilo moi claro, é dicir, a formación de usuarios, que é unha actividade básica, pois no 76% dos centros de primaria é unha práctica habitual, igual que o 84% nos centros de secundaria. Si nos sorprende que todavía haxa un 16% dos centros Plan B, estamos falando, que non fagan formación de usuarios. E que o digan tan tranquilamente. Eso sí que nos sorprende, porque, claro, que ten que facer a biblioteca? O primeiro que ten que facer a biblioteca é formar os seus usuarios. Despois, esta pregunta de se a biblioteca promove ou apoia o traballo por proxectos, xa sabemos que chamamos proxecto a moitas cousas, que algunhas delas non son proxectos, non deixan de ser eixos temáticos, pero, bueno, vamos entrando por aí, pois hai un 86% de centros que manifestan que sí que a biblioteca apoia esos traballos por proxectos, un 63% en secundaria. Bueno, estamos aí, parece un dato bo, eu creo que habría que filtralo moito, pero é un dato bo. Avaliación nas bibliotecas Plan B segundo as etapas educativas. O 76% dos centros de primaria realizan actividades de avaliación dos seus servizos, das súas actividades, un 78% dos de secundaria. Bueno, eu penso que son moi bons números, pero estamos falando de centros Plan B, por tanto, todos deberíamos un pouco... Isto nos sigue sorprendendo. Podo... O 9% que non sabe se fai avaliación. Claro, que iso... Podo intervir? Sí. Ben, eu desde, bueno, na miña biblioteca sí que era unha práctica máis ou menos habitual facer avaliación, pero desde que estou aquí, de verdade, se eu avalío, podo ir para adiante. É dicir, non deixedes de facelo, é dicir, se eu cuestiono o que está ben e o que está mal, é o que me fortalece, non? E por outro lado, os datos que poida presentar aos centros, non? Ao propio centro de aquilo que estamos facendo. Para min é fundamental a avaliación para poder avanzar. Eivas, hai moitas. O dos horarios, obviamente, sabemos que hai un problema. Supoño que vos imaginaredes que nós eso traballámolo, forma parte do noso traballo cos responsables das políticas educativas, pero as resistencias son moitas, aquí, en Madrid, no conxunto das comunidades autónomas, a pesar de todos esos informes dos que nos falaba Mónica esta mañán e que lles poñemos, pois, efectivamente, enriba da mesa, e que hai moitas resistencias a dotar de recursos humanos estables as bibliotecas escolares, pero é un ámbito de traballo no que nos movemos. O que vos presentamos aquí é unha diapositiva tamén para que saibades como están as cousas e tamén para unha reflexión. O 40% dos centros de primaria, Plan B, afirmaban o ano pasado que tiñan entre 0 e 3 horas o responsable da biblioteca, para a biblioteca, de 0 a 3 horas semanais, porque había algún de 0, E hai. Sí, e hai.
Eso se dá por feito. Aquí estamos falando dos datos para ver a fotografía e que non somente o saibamos nós, que o saibades vos tamén. Pero claro que sí, eso está claro. Esa forma parte das eivas que hai, claro que sí. O 18% de secundaria están neste marxe. Entre 4 e 6 horas, aproximadamente o 50% dos responsables das bibliotecas. Entre 7 e 12 horas, parece que é máis fácil en secundaria. Sigue sin saber e contestar entre un 8 e un 6%. E hai unha eiva que nos preocupa especialmente. Nos chama moito a atención. Como é posible que somente nun 25% dos centros de primaria con avalar e un 28% dos centros de secundaria con avalar haxa coordinación entre a biblioteca e o programa avalar? Esta é unha eiva. Pensamos que sabemos e somos conscientes de moitas cousas, e además estamos dentro do Palacio, bueno, vos podedes imaginar, do coñecemento que temos ao respecto. Por favor, digamos que pensamos que ten que facer o esforzo de atraer hacia a información somos as persoas da biblioteca. Xa non vamos a explicar máis. Pero pensamos que o esforzo temos que facer nós, de intentar esa coordinación. Ao mellor, por outros lados, non o contemplan. Ou non se contempla, ou non se ve, ou non se lle ve a necesidade. Esa é unha necesidade de intentar esa coordinación. Decidimos avalar, pero, bueno, podíamos falar das coordinacións, pero é que neste, concretamente, con este programa nos preocupa. Bueno, por avanzar un pouco, sabedes o Grupo Planbe o que significa ter intercambio de información, difusión de experiencias, debates, é dicir, formar parte do foro, participar no foro, ou polo menos ler os correos que chegan ao foro, participar das actividades que se vos propoñan, pois supón unha serie de ventaxas. Outra ventaxa, non. Outra cuestión que tendes que ter en conta. Vamos a ver, é certo que normativa non podemos avanzar moito. Os ROCs están aí paralizados no ano 96, houve algunha normativa posterior pero que afecta aos centros, pero que son cousas, digamos, colaterales, e non se puido avanzar máis dende hai 3 anos, e este ano se volverá a enviar aos centros, presumiblemente, unhas instruccións para o funcionamento das bibliotecas. Xa sei que os directores despois poden ou non facer caso, pero son as instruccións dun director xeral. Orgánicamente deberán facerlle caso. Os inspectores están obrigados tamén a vixiar pola propia instrucción que o di, a vixiar que eso se cumpla e que algunhas cosas se cumplan. E a vos o que vos dá é argumentos para defender o vosso traballo e argumentos para defender a prioridade que o centro educativo lle debe dar á biblioteca como recurso que vai apoiar a todos os programas do centro. Non vamos a insistir en... Puxen aquí algunhas cousas que son cruciais, que están nas propias instruccións. Esta presentación, como todas as dos compañeiros que van estar aquí connosco nestes encontros, estará posto en RedeB e, por tanto, podedelo baixar e ler con tranquilidade e telo como unha chuleta algunhas das cosas que tendes aí. Son cuestións que aparecen sinaladas nas propias instruccións. Temos que dicir, e volvo outra vez ao do orzamento, e foi casualidade, pero xa o deixei aí precisamente para lembralo agora. É curioso, pero cos instruccións, unha das cousas nas que máis se avanzou foi no do orzamento, que aí parece que os directores fixeron caso. Nas outras cousas non se avanzou moito máis do que xa estaba. E agora vamos así co máis, tomedes nota, logo temos tempo se tendes calquera dúbida, ou por suposto sempre por teléfono ou por correo. Tardará un pouquiño porque este ano vai un pouco atrasada e vai haber unha serie de trámites a maiores. Por tanto, a próxima convocatoria do plan de mellora presumo que antes de que remate abril non sae. Bueno, seguro, antes de que remate abril non sae. Por tanto, estade atentos. Bueno, por suposto, vades a recibir información cando saia, sen problemas. Sairá no DOGA. Para os centros que están no plan B, que non se vos esqueza que tendes que volver. O sea, todos os centros envían todos os anos un impreso de solicitude conforme continúan no plan B ou renuncian. Pero tedes que dicir que continuades con algún tipo de información. No caso dos do primeiro ano, se vos piden xa no propio
na propia convocatoria se di que tipo de documentación tedes que presentar. E esas líneas prioritarias de actuación, que non é tanto todo o que queirades facer o ano que ven, non é todo en 4 páxinas, sino líneas prioritarias de actuación, que además se vos dá un guión. É dicir, pero que pode ser moi esquemático, pero que de alguma maneira o que se vos pide, porque pensamos que vos pode axudar a vos, o sea, o que se pide é porque pensamos que vos pode axudar a avanzar. É dicir, pararse a pensar cales son aqueles ámbitos nos que necesitamos traballar un pouquiño máis de unha maneira máis concienzuda de cara ao ano que ven, porque é o que necesita o noso alumnado. Básicamente se trataría de eso. Se vos dá un guión para que utilicedes, que en algún dos ámbitos non vades a traballar, pois o poñedes tranquilamente. Pois en este ámbito, o ano que ven, non vamos a incidir especialmente. Pois xa está. A cuestión é que vos fagades esa reflexión. Bueno, tedes que entregar digo, isto dos novos, os 31 que entraron este ano, porque os que xa levades máis anos simplemente o anexo 8, o sea, quero dicir, as líneas prioritarias de actuación o anexo 1. Se terá en conta a valoración da memoria que entreguedes neste curso concretamente. É dicir, que se un centro, bueno, o primeiro ano normalmente se tira moito dos centros, procuramos que tal, pero se un centro ten unha memoria moi baixiña, dunha actividade moi baixiña, na que se teñen en conta todas estas cuestións que di a compañeira, por suposto que non se valora igual un centro no que, por exemplo, un centro de 4 unidades, que hai que ver que cal é o contexto do centro, pero se valora obxectivamente igual, pero despois a hora de decir, Dios mío, actividade moi baixiña, pero hai que ver que centro é, onde está, que circunstancias ten, todo eso o temos en conta, obviamente, non? Pero quero dicir que se ten en conta, se durante 2 ou 3 anos a actividade é moi baixiña, aparte de visitarvos, aparte de intentar tirar para diante polos temas, pois xa teñen caído centros do plan de mellora, non? Dime. Sí, por certo, hai algúns centros que renuncian e logo queren anos renuncian pola razón que sexa, porque resulta que chega maio, xuño e non encontran quen vai facerse cargo como responsable da biblioteca para o curso que ven. E entón deciden que renuncian. E logo ano seguinte queren volver a entrar. Bueno, pensade como administración. Cos cartos que se invisten en un centro determinado, para que a biblioteca funcione e para que tal, e de pronto, bueno, pois agora como xa tal, pois agora nos vamos e logo volvemos outra vez. Eso non pode ser así, o sea, é unha cosa moi lamentable, non? Entonces, hai unha condición, é que un centro que sae ten que dar 4 anos, digamos, pois aí pensándoselo hasta se quere seguir traballando, pois obviamente é unha cuestión. Por certo que todos os centros teñen a obriga de ter unha biblioteca escolar en funcionamento. No caso, eso si vos pedimos encarecidamente, no caso de haber cambio de responsable, se nos debe comunicar a asesoría de bibliotecas escolares porque, entre outras cosas, porque vos incorporamos o novo responsable ao foro para que estedes continuamente en perfecta comunicación, entre outras cousas. Por tanto, é simplemente enviar ou chamar por teléfono ou enviar un correo a bibliotecasescolares@edu.xunta.es. Xosé Luis. Sí, con respecto ao foro, bueno, decir, sí que vos damos de alta, pero ao principio de curso, cando se incorporan, mandamos un correo para verificar os datos do responsable e aí figura o email 1, que sería o email de contacto, o email persoal, que o vamos a ter porque estáis en plantilla, entonces o email persoal xa temos, pero falamos do email para o foro. O email para o foro se recomenda que non sexa o email persoal porque hai moita información a diario, entonces perxudicaría as vosas contas. Entonces para eso pedimos que teñamos un email alternativo de Gmail ou de outra conta, porque a Consellería non dá emails agora a bibliotecas ou a departamentos. E ainda me faltan algúns centros que me confirmen ese email 2, entonces pode ser que algún ainda non este no foro e eu non me atrevín a meter o email persoal, vale? Entonces, o que decía Cristina, calquera que se atope nesa situación, que non sepa do tema do foro, pois nos mandades un correo á asesoría de bibliotecas dicindo, mira, eu si quero estar no foro, dame máis información, ou o email que quero para o foro é o meu persoal, ou este outro que temos para biblioteca do noso CEIP@gmail.com, o que sexa. Sí, gracias. Bueno, moi rapidamente, simplemente sabedes que esos son os ámbitos nos que nos movemos, que desde esta mañá que chegamos aquí, pois a Mónica tamén estuvemos falando destas cuestións, que esos son os 2 documentos de referencia que vos recomendamos que teñades como
pois eso, na mesiña de noite, máis ben na mesiña de xestión. O marco de referencia para as bibliotecas escolares e bibliotecas escolares entre interrogantes, que é a ferramenta para a autoavaliación das bibliotecas escolares, que hai que tomar con... Os dous documentos están en RedeB, tamén, é dicir, podedes acceder a eles. Cuestiones nas que necesitamos incidir, porque sabemos que, bueno, pois en algúns centros hai problemas. A participación dos diversos equipos docentes ou departamentos no equipo de biblioteca, que sería desexable que conseguísedes. O perfil da persoa responsable da biblioteca é unha responsabilidade do centro, pero é fundamental para que despois as cousas, a coordinación sexa, bueno, pois a que debe ser. A integración na Comisión de Coordinación Pedagóxica, se queda algún centro que non estea esa persoa, por favor, se tedes algún problema, falade con nós. Non é normal que haxa problemas para que se integre na Comisión de Coordinación Pedagóxica e é fundamental para que poida cumprir esa función de intercambio de información co resto do centro. Calquera biblioteca medianamente activa ten información de sobra para ter sempre un punto na orde do día dun claustro dun consello escolar. Pode ser dar unha información ou incluso pedila, pero en todo caso é importante que consigades, a veces con man esquerda, a veces directamente, depende do vosso contexto, que a biblioteca sempre este presente con un punto na orde do día e aí podades informar o claustro, recabar información, facer propostas, etc. O mesmo no Consello Escolar. E é un requisito dos centros que están no Plan B, se aínda non o tendes, é importante que se componga unha comisión de biblioteca, se constitúe unha comisión de biblioteca no Consello Escolar, onde estén representantes dos pais, das familias do Concello, do propio profesorado e do equipo directivo e o responsable da biblioteca. Incidir no tema dos alumnos colaboradores, non nos cansaremos, independentemente de que se participe ou non no programa de voluntariado de bibliotecas escolares solidarias, sí que é moi importante, dá moitos resultados, especialmente para os rapaces e para o conxunto do centro, dos rapaces do centro, que haxa rapaces voluntarios. E como decía o compañeiro, son moitos os centros de primaria que están facendo isto. Isto é unha foto real. CEID de Fornelo de Montes. E como esta teño moitas, Os nenos están facendo con unha aplicación específica de autopréstamo que ten Meiga, que lles facilita moitísimo que poidan eles facer o préstamo, obviamente con supervisión do profesorado da biblioteca, claro está. Un ámbito no que as bibliotecas escolares galegas tamén é pioneiro, como en outros, é no seu interés por implicar as familias. Esas fotografías que tendes aí son de distintos centros que crearon recunchos para nais e pais, que están vinculados á biblioteca, a veces aproveitando, fixadevos neste, que é un recuncho aí debaixo unha escaleira, prácticamente, e que sirven para darlles ás familias un pequeno, facerlles un guiño respecto da lectura e darlles un espacio digno para que se poida sentar e que teñan a beira algún revistas ou libros ou tal. Hai outras fórmulas tamén para este sencillo, pero moi chuliño, e hai outras fórmulas para buscar a implicación. A máis sinxela é ter unha sección dentro da biblioteca para as familias, con materiais que veixades, que eles poden ser de interese, materiais que ás veces van nesas mochilas viaxeiras. Facer xornadas de portas abertas a principio de curso, nunca me cansarei de recomendalo. As familias necesitan algo que ademais temos datos en este momento, e é que as familias non teñen moi claro que é o que se fai na biblioteca. Que fan os seus fillos na biblioteca aparte de levar libros en préstamo? E iso é cousa nosa, e ademais, non me vou estender moito máis, simplemente que necesitamos implicar as familias non para que nos fagan moitas cousas que algunas poden facer, sino sobre todo para que poñan en valor o feito de que teñan un colexio, que os seus fillos vayan a un colexio con unha biblioteca coa actividade que vos lle dades, que significa para eles, que mellora ten para a educación que reciben os seus fillos, e por tanto que valoren un pouco o que se está facendo aí, pero sobre todo que o coñezan. As xornadas de portas abertas, información periódica, apertura da biblioteca no horario non lectivo, para que eles poidan acudir, como decía antes Isidora, as mochilas viaxeiras, as familias voluntarias que están aparecendo, as colaboracións periódicas ou puntuais, as cursos de lectura, etc. Os espacios diversificados. Estas fotografías son... Eu, a principio de todo, comentáballes
algún día destes aos meus compañeros, ao principio de todo estas fotos eran portuguesas, algunha hai, pero estas son fotos de bibliotecas escolares nosas, e hai nas moitas máis e moi variadas. Espacios diversificados, moito máis na liña que iba, a cosa ten que ir evolucionando nesa liña que marcaba Mónica esta mañán, porque unha das tendencias das bibliotecas, de todas as bibliotecas, pero tamén das escolares, é pensar en ofrecer á nosa comunidade educativa espacios amigables onde poder traballar con outros, facer outras cousas con outros, organizar, pensar cos outros. E neses outros están os profes, os pais, os alumnos, os veciños. O tema dos audiovisuais para un uso autónomo, con algunhas fotos moi antiguas, pero, digo, polos equipamentos, pero con outras máis actuais, é imprescindible. Se nos enche a boca dicindo que lle ofrecemos aos nenos lectura en todos os soportes e non é certo. Por exemplo, está moi ben que unha biblioteca teña un proxector e unha pantalla para proxectar unha película, cachiños de películas, unha presentación que fai o profesor, un vídeo didáctico, etc. Eso está moi ben, pero os nenos non van a poder facer uso autónomo dese recurso. O recurso autónomo é o que lles fai a facilitar que fagan, que é o mesmo que collen un libro, poida coller un documental ou poden coller calquera outro tipo de recurso, por suposto, cos seus cascos, etc. Insistir na da xestión centralizada e na estandarización. Vamos a comer 5 minutos, porque non nos queda outra. Sobre o tema de estandarización. Querías comentar algo respecto deste tema? Bueno, é que o comentamos entre nós. Iba a insistir, Paz. Unha das cuestións polas que insistimos en que este ano estuvésedes aquí as persoas que vos incorporades á función de responsables da biblioteca escolar é que non é nin un, nin dous, nin tres, nin catro os casos que vemos que cando hai un cambio de responsabilidade na biblioteca escolar nos poñemos a inventar e decidimos, e unha das cosas máis tristes que pasa, que afortunadamente son poucas, pero pasan e son tristes, é que despois de varios anos que a mellor houve un equipo de biblioteca que utilizou os sistemas estandarizados, etc., de pronto veña alguén e diga, ui, isto é moi complicado, isto da CDU non o entendo, como non o entendo eu, non o entenden os nenos, e entonces vamos a cambialo. E entón pasamos, a biblioteca sufre unha involución. Ben, insistir única e exclusivamente é que os sistemas estandarizados están aí probados por moitísima xente e, por tanto, por iso están estandarizados e que temos que tender a eso. Eso de cada maestrillo tiene su librillo, ás veces na biblioteca tamén se cumple e é unha das retrasos máis importantes que se poden dar nunha biblioteca. O expurgo que comentamos, fixadevos o importante que é que nas bibliotecas públicas é un indicador de calidade dunha biblioteca. Por tanto, o tema do expurgo é importante que o teñamos en conta e, afortunadamente, se avanzou moito nesta temática, pero, bueno. Na liña de antes, é triste ás veces chegar a unha biblioteca donde os libros non inviten a ser lidos. Por iso precisamos quitar aquilo que está deteriorado, que non se usa, que está totalmente obsoleto, non? É dicir, hai que facer expurgo. E, bueno, e se damos de baixa, poñer un selo de que ese material xa está dado de baixa. Teño unha consultiña sobre iso. Que se pode facer con esos materiales expurgados que en teoría son da Xunta? Se pode facer un mercadillo como... Vendelos non. Vendelos non. Mercadillo non debera. Regalalos, cambialos por diseño. Que se pode facer con esos materiales expurgados? O que está deteriorado e, por tanto, ten unha finalidade. O que eu recomendo sempre é que cando se fai un expurgo, aquel material que se retira, aparte de, como di Paz, poñerlle un selo de baixa, eu recomendo sempre que se faga un listado, que se faga un documento que se registra en secretaría, conforme en tal día a tal hora, un documento administrativo que fai o secretario, que redacta o secretario, se deron de baixa da colección por deterioro os tales documentos, e se pon os títulos, se podes sacar un listado de títulos ben, senón un listado de números da CDU, de números de registro, pero que quede en algún sitio documentado que vos ese material o retirades porque está deteriorado e se fai expurgación,
que é o termo en galego, da colección precisamente para poder mantela actualizada, viva, etc. etc. Con todo o argumento argumentado, argumentado. E iso se garda. E despois, o que está deteriorado, pois xa sabemos. Pode haber bibliotecas que lles poden interesar, públicas non creo. Estou pensando en bibliotecas de asociacións culturais, de parroquias, etc. etc. Cada vez menos. Eso é complicado, pero bueno, pode habelas. Algúnas cousas poderían ir ás bibliotecas de aula, pero cuidadín, non enchamos as bibliotecas de aula de cousas que non tal. Pero bueno, pode haber algunha cousa. E despois están ante... Vamos a ver, hubo un momento en que algunhas ONGs se encargaban de recoller os libros, sobre todo en castelán, para enviar, por exemplo, a América Latina. Pero ahora mesmo co coste que teñen os traslados, eso é... Hai algún ONG, de vez en cando nos chega así, hai que ir buscando, non? Están as librerías de vello, pero normalmente o que están facendo a maior parte dos centros é facer non un mercadillo, é dicir, non é que se vendan, senón poñelo a disposición da comunidade educativa e maiormente din que se tal. Algúns centros os cambian, por exemplo, por comida non perecederia que se envía ao Banco de Alimentos da comarca e cosas dese estilo. Pero xa digo, hai un paso previo que é en algún momento registrar que eses materiais, precisamente por estar deteriorados, por ser obsoletos, polas razóns que argumentedes, se dan de baixa no registro do tal, e ese documento queda selado na Secretaría. Eso vos lo recomendo encarecidamente. Bueno, sobre o tema de colección, como despois vai falar Gemma, pois non queremos insistir máis. Os compañeros están preocupados polo tempo, pero perdonade que fagamos 5 minutos máis porque temos que falarvos da memoria. Das actividades de formación de lectores non vamos a insistir, pero sí no que decía esta mañán Mónica, que era que había que reflexionar sobre o que se fai en relación coa lectura. E chegamos á memoria. Prazo. Tendes de prazo... Ben, a ver, sí quería insistir dúas cosas. Son como dous procesos separados. Por un lado, vos estades nun curso que iniciastes, que entrastedes no plan B e que ahora tendes que rematar. Como se remata? Coa memoria. Por tanto, isto todo está na convocatoria correspondente e vos queda isto de chuleta. O prazo de finalización de entrega da memoria é o 10 de xuño deste ano. E xustificación tendes que ver a económica. convocatoria, E xustificación económica. Xustificación de gastos que tamén vai agora. Tendes toda a documentación na convocatoria do curso pasado pola que entrastes, vale? E hai un guión nesa convocatoria que debería de seguir. E vos digo por qué. Simplemente, a ferramenta de avaliación que temos as persoas que valoramos as memorias sigue ese guión. Se algún aspecto non está contemplado, non se valora, non se puntúa, por tanto, se vos resta puntuación. Por iso vos recomendamos que, aparte que pensamos que vos pode axudar o guión a facelo, que non se vos quede atrás ningún apartado. Vale? Podo insistir, Sí. é dicir, nos valoramos evidencias. O que non dicides non se pode valorar. Entón non deades por suposto nada. Como tampouco tedes límite, non? É dicir, o que non escribides non o podemos intuir. Tamén é certo que outro día comentaba con unha compañeira que lle decía para que se rise un pouco porque estaba moi disgustada, dicía, Pilar, cando chega a túa memoria é a máis grande de todo o plan B, é a máis gorda, e é certo, e cando chega eu xa sei que de tal centro, non? Dicía, é que a mí me dá moito dolor que fagas ese traballo, porque eu xa sei que non é fácil, non? Pero hai xogar co equilibrio entre contar as cousas que fagades, pero que non tendes que estendervos moito, o sea, a diferencia entre un documento burocrático que simplemente, pois fixemos isto, pois aí vai ser moi difícil que a persoa que valora sea xusta, digamos, non? A veces non conseguimos ser xustos porque dices, que eso xa o facemos, sí, pero aquí non o pon. Pero digamos que intentar ser sintéticos, pero digamos, dar un mínimo de información de todos e cada un dos apartados. Eso sí que vos recomendamos, non? Hai unha pregunta ali. Casi se deixas... Sí, veña. Xa que estamos co mundo das TIC, parece tamén un pouco obsoleto que enviemos unha memoria en papel. Aqueles que vamos poñer
575 centros. Se me permites, bueno, insisto, contesto con varias tamén advertencias. Por unha parte, si últimamente tamén xa estamos tratando de pedir, ademais do soporte papel, o formato electrónico, porque en moitos casos tamén nos axuda a xestionar despois esa información. E mañán incluso vou a dar unha das charlas, vai tratar de como debe de ser ese formato electrónico, que tampouco non vale todo. Digo, para poder xestionar o que é a información, pero eso mañán. Entonces, non exclusivamente, por qué? Porque temos, como dicía Cristina, temos que lelas entre unha comisión de valoración. Entonces, esas comisións de valoración, é dicir, leen cada unha das páxinas e as subrayan e as marcan e poñen as notas sobre elas para poder despois facer a valoración máis xusta posible sobre cada memoria. Entonces, si 575 centros nos mandan todo en formato electrónico e temos que imprimirlo nos, tardamos bastante e despois en repartir e demais. Dentro da comisión hai quen as prefire ler en formato electrónico e hai quen as prefire ler durante o período de verano, que vos xa rematastes, entregastes a documentación, pois irse tranquilamente para unha silla, unha sombra, e poder ler ali a memoria e valorala xustamente. Entonces, non é, como decía Cristina, non é un proceso burocrático de que hai que entregala e xa está entregado o ficheiro. É dicir, non, facemos moito máis. E tamén quería dicir algo xa que me dá pé, que se tiña pensado, de que eu tamén insistiría un pouco en cumprir os prazos cando decimos algo de que hai que entregalo en ese prazo, porque inmediatamente ao día seguinte iniciamos outro proceso. É dicir, isto non para. É dicir, o día 10, se é o día que se acaba para entregar as memorias, o día 11 xa estamos cos tempos preparados para poder empezar a facer o reparto e axustar os tempos de onde teñen que estar as memorias valoradas para despois poder emitir os informes e iniciar o proceso seguinte. E cada vez que chegan cousas fora de tempo, hai casos en que xa é totalmente improcedente, é dicir, que non podemos admitilos, porque se é unha convocatoria que hai que entregar a solicitud en tal data, pois ten que entregar en tal data. Se chega fora de prazo, lamentando moito e sabendo que a veces pode ser injusto, pois porque alguén se esqueceu de enviala, pero é un trámite administrativo e non podemos. Entonces, o tema de que só en formato electrónico para nós supondría un problema e un retraso. Sí, pero hai algo máis, José Luis. É unha convocatoria que na súa resolución leva implícito moitísimo carto, moito orzamento, e a intervención da Consellería, en ese caso, exixe unha entrada no rexistro. Por tanto, por eso se pide en papel. Ese é un caso, pero podía ser, efectivamente, o que ti dis, pero... se gasta tamén facer unha referencia cando tedes isto nesta... Si, nese caso tamén agradeceríamos que o tema de que non nos fixerades saltar de bloque en bloque, de páxina en páxina, porque iso é inoperativo para valoralo, porque, claro, unha vez que vas a estar lendo e dices, ahora isto, telo en esta páxina, e entras e miras esa fotografía, retornas a lectura, sigues lendo, e ahora tes outro vídeo en outro sitio. Son 575 memorias, non temos 575 personas para ler esas memorias. Entonces, é dicir, cada un nos toca un bolote. Sí, nos entendemosche perfectamente e de verdad que o aceptamos. Recibimos algunhas desas. Cada vez que collemos, cando eu me levo para a miña casa o meu montón de memorias, ou as levo ali, cando me toca unha desas non te podes imaginar, porque eu xa sei, teño calculado, pois tal, e con marxe, e eu sei que eso me vai supoñer como mínimo 3 veces máis de tempo. Entonces, se agradece, eu recoñezo que efectivamente é máis fácil para vos, está moi ben, pero polo momento, cos recursos que temos, nos resulta moito máis doado que polo menos algunha... E entramos, por suposto que cando chegades a información, nos o que collemos é dedicarlle ese tempo. Pero claro, nos leva moitísimo tempo. Si se converte nunha moda e todo o mundo non lo manda así, podemos tolear. Así, nós tamén vos pedimos a vosa colaboración. En todo caso, o que dicimos é que entrese efectivamente algunhas, cando, por exemplo, que... Pero non digo que entre poñer un enlace
entre poñer un enlace nada máis, que o enlace si debe ir a donde este, por exemplo, imagínate un proxecto dun centro, que este o enlace ao sitio donde está toda a información do proxecto, obviamente debedes poñelo, pero algunha información previa que como mínimo esa información ti a lees en un rápido e despois te vas ali e xa detenidamente xa valoras o resto do traballo, sí que se vos agradece. Xa digo, en lugar de eso, facer 20.000 fotografías, imprimilas e tal, eso sí que non nos parece, bueno, que non debería de ser. Eu creo que dar un equilibrio, non? Entre aquelo, poñedevos no noso lugar, ou poñedevos, imaginadevos vos que tuvesedes que facer ese traballo, que necesitades ser xustos, é dicir, valorar o traballo durante un ano dunha biblioteca e ao mesmo tempo que tendes o tempo bastante curto, e iso é o que vos pedimos, porque nós non queremos ser inxustos. Cada vez que, por exemplo, sobre todo nos proxectos que se incorporan ao centro e chegan despois a falar con nós e nos dicen que iso facemos, claro, pero que aquí non está, e o que facemos e non está, pois non podemos valoralo. Se está nun blog, mirámoslo, claro. Eu creo que tes razón en moito do que dis, pero a nosa realidade é bastante, xa digo, os de machiños témolos metidos na caixa, non nos queren traballar. Insistiría tamén en que, é dicir, bueno, hai de todo, non? Pero a veces sí que cando nos chegan moitos enlaces de que, mira, isto xa temos no noso blog. E aí tamén hai, é dicir, moitas veces estamos falando e estamos buscando cal sería a alternativa entre solo papel ou solo digital e establecer que criterios, porque, eso, desde que alguén che manda un enlace de que isto xa teño no meu blog e terías que ti buscar, mentre que tes un lote de 70 memorias ainda pendentes de ler, entrar no blog e ves que a noticia que ten en portada, claro, non é a que se corresponde que fixo no mes de febreiro, e ter que buscar no blog onde está ese contido. Entonces, por eso ainda falta moita formación por a nosa parte, indicacións e poder telo todo ben claro para poder chegar a ese nivel que creemos tamén que sería facilitador para todos, non? Pero é complexo. Con respecto tamén ao tema dos materiais, cando se vos piden materiais producidos, fixadevos que se insiste, e isto está na convocatoria, que se insiste naqueles materiais que a biblioteca xenera para facilitar o traballo ao profesorado, para facilitar a formación do alumnado, non os traballos do alumnado. Non é necesario que nos enviedes os traballos do alumnado. E a veces algúns centros envían o libro que fai, eso, ao mellor, con que nos poñades. A ver, todos os que estamos aquí somos profes, todos. Algúns estuvemos en bibliotecas escolares, hai primaria e secundaria. Si nos presentades un mínimo de información, máis ou menos podemos darnos conta de que vai a cousa. Non necesitamos ver o traballo do alumnado. Se ademais o tendes nun arquivo e se pode ver, pois, bueno, pois xa se queremos ampliar esa información, vamos a él. Pero, desde logo, non os traballos do alumnado. Non é necesario que nos envíedes eso. Si unha guía de biblioteca, si un boletín de biblioteca, si un boletín que fixestes para a formación de usuarios, ese tipo de material é o que nós necesitamos valorar, porque valoramos os servizos da biblioteca. O guión cos materiais de propostas que lle fixestes ao centro, ao claustro, para a posta en marcha dun proxecto. Por exemplo, ese tipo de cousas son as que realmente a nós nos toca valorar. Logo, o resultado final de que acadaron os nenos con determinada práctica, nós eso non o vamos a valorar. O tema da avaliación, insistir nos indicadores. Como biblioteca damos tales servicios, pois que indicadores poñemos en marcha, como recollemos información de que efectivamente eso chegou ou non chegou á nosa comunidade educativa, cantas veces se fixo uso de isto, de outro, e máis alá, etc. E despois, sí, debese incluir algunhas imaxes porque son moi significativas e nos axudan bastante a facernos unha idea. Unhas mínimas previsións de futuro, unhas mínimas 4 líneas, pero algunha previsión de futuro, calquera que faga unha memoria, un equipo que fai unha memoria, de alguma maneira, nas súas conclusións, pode dicir, despois de todo isto, o ano que ven, ao mellor temos que incidir por aquí. Moi breve, pero polo menos algo que despois, veremos agora, pois tocará facer outro documento de cara ao curso que ven. A parte deso, nos vos pasaremos un formulario para cubrir, un formulario web, para cubrir con algúns datos concretos, precisamente porque en este guión que vos pasamos, pois algunhas persoas o cubren, outros non nos cubren, pois, por exemplo, queremos saber cantas mochilas viaxeiras están en funcionamento. Bueno, pois, por exemplo, pois vamos a pedir unha serie de datos nun formulario, calculamos o ano pasado que tendo os datos
10 minutos, 15 minutos se cubría, os datos que estades manexando, facer a memoria, e entonces se vos enviará, non tedes, eso sí que entra directamente a través da web e xa recollemos nosos datos sin ningún problema, que é imprescindible enviálo para que a memoria sexa valorada. O ano pasado era o primeiro ano e non tuvemos eso en conta, houve uns cantos centros que despois de xuño e casi xa a final de xullo, pois aínda non nos mandara o formulario, pero este ano non se valorará ninguna memoria que non nos chegue o formulario. Recibirase por correo electrónico un enderezo web e con poder cubrirlo a través da rede con contrasinal. Todo iso vos chegará por un correo, todo moi ben explicado, e recibiremos os datos directamente. O mesmo día, coa mesma data de finalización, de presentación da memoria, presentación do xustificación de gastos, que sabedes que vai ser tamén este ano, anexo 9 da convocatoria deste ano. Estamos todavía na convocatoria de 2015-2016. Por unha digamos, condición que nos poñen en intervención, hai un documento que tendes na página nosa, en impresos, que se chama anexo de incorporación de crédito, que tedes que cubrir. Se tendes alguna dúbida con isto, nos chamades. Non se poden intercambiar as partidas, é dicir, que aquilo que se vos deu para a cantidade que era para fondos, ten que ser para fondos, non se pode gastar para mobiliario. E o que para mobiliario non se pode gastar para fondos, de acordo? Se hai alguna dúbida tamén con isto, tamén o comentamos. Gastos de funcionamento, material fungible, material non inventariable, gastos derivados das actividades que promovades na biblioteca, facturas de imprenta, ese tipo de cousas. Pequenas obras, imaginade que queredes poñer unhas cortinas, por exemplo, na biblioteca, eso pode ir en gastos de funcionamento ou en equipamento. Vale? Entonces, calquera dúbida, non vos queimedes, de verdad, colledo o teléfono, poñedevos un correo, sempre intentamos contestar. O sea, o correo creo que non nos queda ningún sin contestar, e se queda algún, pois volvede a insistir, pero é rarísimo. Debese justificar igual ou superior, nunca podedes justificar por debaixo da cantidade que se vos concedeu. E esa cantidade está, como isto vades a ter colgado, por se acaso non o tedes localizado, pois aquí tendes o enlace nestes dogas do final de setembro. Esas cantidades son as que vos chegaron aos centros, pero a mellor non vos acordades, ou como non vos lo contaron na dirección do centro, bueno, pois tendes aí as cantidades. E todo hai que remitilo á Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, na dirección de sempre, que además vai nos pés de todos os documentos, vale? Os recursos que temos a vosa disposición, a página de bibliotecas escolares e outros espacios web que vos recomendamos. Maletas, José, algo rápido sobre maletas viaxeiras. Pedir as maletas. Ben, o tema das maletas viaxeiras, agora, supoño que xa sabedes, se non, é dicir, hai unha páxina que está enlazada no noso blog, donde podedes automáticamente solicitar a reserva da maleta. A maleta, nós o que non podemos facer é correr cos gastos de trasladar a maleta ao centro e ir a recollela. Eso ten que correr por conta do centro. Moitos centros piden a maleta e despois cando se enteran de que tenen que ir buscala a Santiago e devolvela a Santiago, renuncian a ela. Entonces, si alguén... como podemos facer? Bueno, pois hai centros que aproveitan que alguén viaxe a Santiago, que é un familiar ou un centro, alguén do CFR que ven a unha reunión, o director do centro, ou outros chaman a empresas de transporte que hai nas máis caras e máis baratas. Nos vimos cousas sorprendentes, non? É dicir, mirade que empresas hai e comparade precios, porque as diferencias son grandes, pero por prezos que a mí se me antoxan que son menos do que a mí me costaría ir no meu coche a Santiago. É dicir, poderíamos ter a maleta no centro. Depois tamén hai a posibilidade de facer o intercambio hasta 3 veces entre centros. É dicir, se un centro que é veciño meu que ten a maleta, pois podría aproveitar para solicitala a continuación, porque así xa podíamos intercambiarnos a maleta entre os centros. Cada 3 intercambios entre centros ten que volver outra vez a asesoría, porque temos que vixiar o estado dos libros, ver se temos que facer expurgo de algún deles ou continúa, etc. Unha pregunta por aí, sí? Sí, nos firma un documento, sabemos que a maleta vai ao centro, nos pedimos confirmación e non hai problema.
Ben, Que podedes pedir máis mochilas, que se necesitades máis mochilas ou están deterioradas, que... mochilas só este tedes- ano ainda temos, bolsas de infantil se nos esgotan moi pronto. Pero para Entonces, setembro- a partir do día 1 de setembro volvedes a facer os novos pedidos. As bolsas deste Pronto, último ano este saliron foron fatal. saliron Sí, malas, salieron xa malas. temos moitas notificacións e xa comunicamos tamén coa empresa que nos la suministra que esas non, outras. Ali unha pregunta. Entonces, a partir do 1 de setembro, podedes volver outra vez a facer os pedidos. Todo o que nos entra antes de setembro, decimos vos que en setembro volvades a pedir. Pero mochilas todavía sí quedan, eh? Sí. Quen selecciona? Que cada alumno leva a súa mochila e entonces cando lle toca leva os materiais ou... Cando ven, por exemplo, agora, pues antes de Semana Santa, un profesor vai con eles á biblioteca, un pouco orientados polo profesor, Ah. para escoller, que che gusta ler a ti, que che gusta para teus irmãos, para teu pai. Entón, non temos mochilas fixas numeradas, senón que se fan e se desfan en función de cada uno. E o outro día tiñamos unha pequena debate ou discusión entre compañeros se eso estaba ben ou se deberíamos seguir co modelo que plantearon. É outra proposta. Eu a ese lle vexolle unha ventaxa que se pode facer coas outras mochilas e é que é o propio alumnado que elixe en función da súa familia. Pero iso podese facer con as mochilas, digamos, que son periódicas e iso que te dices, pois é unha mochila puntual, non? Porque supoño que iso non o podedes xestionar cada 2x3, sino que é algo... E o facedes con todo o alumnado? Primeiro ciclo da ESO. Bueno, se a vos, eu creo que ese tipo de propostas tendelas que valorar vos e se vos dan resultado e se teñen vantaxes para vos, eu creo que non teñen ningún problema, antes o contrario. Antes o contrario. O que di a Lei de Propiedade Intelectual é que o que non se debe facer é, o que non se pode facer é visionar públicamente, pero na familia supoño que non chamarán os veciños. E se os chaman é un problema deles. Bueno. Outras accións moi rápidas, estade atentos, principalmente primaria, bueno, vamos por orden. Ricardo, que así sabedes, oídes a voz a Ricardo. Hola a todos. Bueno, refires a proxectos cornavos, claramente. Ben, bueno, dentro da asesoría pensamos polas alfabetizacións múltiples que a programación pois, é unha linguaxe máis, entonces ten cabida dentro da biblioteca, así como dentro do LIA as tecnoloxías emerxentes, entón, imos propoñer nunha convocatoria un proxecto que lle chama as cornavos, igual coñecedes, son os robots. Isto temos que tamén dar as gracias a María José Pousa, vale, da Escola de Educación Infantil de Barrio Novo, que nos puxo en contacto con Alberto Méndez, máis coñecido como Tucho, como lle gusta que lle chamen. Bueno, xa ten colaborado con nós no voluntariado, xa ten vido tamén as anteriores xornadas, vale, estas últimas que hubo. E, bueno, a idea é que vai haber unha convocatoria sobre 20 centros de ensino de primaria, nas cales pois, van a poder optar a un proxecto tan bo como este que penso que temos ideado, non? Donde vai haber dúas formacións, digamos, unha formación partida, unha formación presencial e logo outra virtual. Na presencial pois, tendrá que vir o responsable da biblioteca ou ben un compañeiro do equipo. E en esa formación presencial, vale, que a van a impartir Tucho e os seus compañeiros, que, bueno, sabedes que están dentro de Bricolabs, e, bueno, este é un proxecto de ámbito galego, é un proxecto de hardware e software libre, un moi bo proxecto, no cal, pois, bueno, aí pois, se podrán montar robots, vale, eles teñen plantillas, hai impresora 3D, co cal, bueno, hoxe falouse un pouquinho dos bitbox e tal, pois, aí tamén teñen cabida. Nesa formación, digamos, presencial, o que se vai facer é saber pois como funciona o robot, como montalo, para logo dentro da biblioteca pois facer as actividades que consideredes, vale? Entonces, ao final da convocatoria, o que se vai pedir, eso sí, como sempre, pois que presentedes un informe final. E esa sería a idea, máis ou menos, igual me É estendei. inminente, posiblemente a semana que ven será soamente poderán participar os centros de infantil e primaria dentro do plan B e os criterios vai ser digamos, bibliotecas que teñen unha actividade media alta, miraremoslo pola memoria do ano pasado, polos que entrastes, polo proxecto. E terán prioridade, cando non quer dicir que non poidan pedir outros, terán prioridade os centros das zonas rurais.
E mira, eso se mira polo IGE, a clasificación de concellos do Instituto Galego de Estadística. Os centros, como decía Ricardo, recibirán entre un mínimo de 4 robots e terán unha formación e un acompañamento hasta final de ano. Vos lo recomendamos aos que estedes interesados neste introducir. Por que na biblioteca? Como decía Ricardo, porque é unha linguaxe máis, a linguaxe da robótica, a linguaxe na que se poden introducir con estes pequenos robós os nenos e un xoc que se poden aproveitar ademais o contexto da biblioteca. Xa digo, se alguén máis está interesado e pregunta calquera aclaración, vos la facemos cando queirades. É tamén inminente, está pendente dun pequeno trámite nada máis, a convocatoria do concurso de traballo por proxectos. Aí sí que é importante que vos expliquedes ben, seguindo tamén un pouco o guión que hai na convocatoria, o desenvolvemento do proxecto. Sí? Mira, poderías nos decir se, por exemplo, nos estamos facendo algún traballo de tal de centro, si sería xa inminente para a entrega... Non, tedes moito tempo, tranquila. Bueno, moito, en fin, todo é pouco. 30 de xuño. 30 de xuño. Finalizado o curso. E outra pregunta, ese proxecto tamén poderíamos meter dentro da memoria de... Claro. A ver, se o coordina a biblioteca, sí, Sí. claro. O que pasa que sí que é certo que hai moitos centros que ao mellor o inclúen na memoria e despois, ainda nos pasou de pouco, decíamos que pena que este proxecto non o presentasen no concurso de traballo por proxectos. Entonces, si sabemos que é un esforzo, sabemos que tal, claro, ata agora non se nos ocurriu outra maneira que a través de que vos presentedes as vosas memorias, pois se poida valorar e que son esas cousas que se trata de impulsar e de apoiar estas cousas, o traballo voso, e de poñelo en valor. Bueno, do tema dos clubs de lectura que xa coñecedes, e as bibliotecas escolares solidarias, outro programa que tamén coñecedes e que tamén dentro de pouco, pois, non sei se hai algún centro aquí de primaria que teñen que presentar a memoria, pois a 25 de abril era a data final para a presentación da memoria do voluntariado de lectura, vale? E nada, sí, algunha pregunta? Non, vale, que estamos aí, os nosos teléfonos. Unha pregunta, sí? No Consello Escolar? Na comisión do Consello Escolar, sí. A ver, espera, no Consello Escolar non, sino que no Consello Escolar pode crear unha comisión, dentro do Consello Escolar se poden crear distintas comisións temáticas. Unha delas é a de biblioteca escolar. Para os centros plan B é un requisito, que se cree unha comisión. Está pensado para que as bibliotecas poidan colaborar primeiro, haxa un coñecemento por parte do Consello Escolar específico de cales son as necesidades da biblioteca e tamén o seu funcionamento, a súa actividade. E despois que co representante do Concello poida haber, que da Biblioteca Pública Municipal, se existe, poida haber algún tipo de intercambio, algún tipo de colaboración. Na convocatoria, ao final, no documento de orientacións, se fala precisamente de que tipo de actividades ou para que desta comisión. E o feito de que se teña que constituir efectivamente un compromiso. Sabemos que hai algúns centros que non o constitúen, pero bueno, en fin, por eso vos lo recordamos, porque un compromiso que se firma, vale? Calquera dúbida que teñades ao respecto, pois tamén o falamos. Sentimos ter ido tan deprisa. Mira, con respecto a isto, que membro sería ideal que pertence? Aparece na convocatoria, vale? Fala dun membro do equipo directivo e a persoa responsable da biblioteca. Os centros de secundaria que tamén participamos no plan de voluntariados, eu cada vez que presentamos. No, é máis tarde. Creo que era 30, non me fagas caso, 15 de xuño, pode ser. Poderíamos miralo, pero vaya. Sí. Ben. Se non hai máis preguntas... 5 minutos. Vale, pois... Sí, 5 minutos para, en fin, levantarnos un pouquiño se nos é necesario e volvemos coa conferencia final de hoxe con Jen Mayú.